Como vos dicía no vídeo anterior, moitas das reformas da República non foron aceptadas polos sectores máis conservadores e producíronse frecuentes enfrontamentos entre os partidarios da República e os seus inimigos. O 18 de xullo de 1936, o xeneral Francisco Franco, apoiado dunha parte do exército e por todos os que se opoñían ás reformas da República, deu un golpe de Estado contra o goberno. Este feito foi o inicio da Guerra Civil, que se prolongou ata o ano 1939. Durante a guerra, a poboación española quedou dividida en dúas zonas, a zona republicana e a zona sublevada. A zona republicana apoiaba o goberno da República, que era o goberno lexítimo. Os republicanos pretendían defender a democracia e as reformas que permitiran o progreso de España. A zona sublevada, tamén chamada nacional, apoiaba os partidarios do golpe de Estado de Francisco Franco. Despois de case 3 anos de guerra, as tropas do xeneral Franco ocuparon todo o territorio español. O día 1 de abril de 1939 deuse por concluída a guerra coa derrota da República. Como a todas as guerras, a Guerra Civil Española foi un tempo de sufrimento, en que se combinaron a morte, a fame, o medo e a destrucción. Máis de medio millón de persoas morreron durante a guerra. Tamén se produciu unha escaseza de alimentos, polo que as autoridades limitaron o consumo de produtos básicos, como podían ser o pan ou o aceite, a unha cantidade mínima por persoa. Como podedes imaginar, os combates, os bombardeos eran frecuentes, o que levou a moitos cidadáns a abandonar os seus fogares e fuxir das zonas de conflicto en busca de protección. A destrucción de vivendas, de estradas, de industrias, deu lugar a unha gran crise económica que se prolongou durante moitos anos despois da guerra. Houbo centos de miles de mortos e exiliados, cuantiosas perdas económicas e unha sociedade dividida en vencedores e vencidos. Moitas persoas abandonaron España, unhas buscaron refuxio en países latinoamericanos, outras en Francia, onde foron recluídos en campos de refuxiados. Como vos dicía antes, os partidarios do xeneral Franco ganaron a guerra, o que vai supoñer que sexa el o que asuma todo o poder e goberne España. No próximo vídeo veremos o que aconteceu durante o goberno de Franco, é dicir, durante a época franquista. Vémonos no seguinte vídeo.